O domingo 10 de xuño terá lugar o segundo triatlón solidario Concello de Boiro, unha proba que máis aló da vertente deportiva busca recadar fondos para a Asociación Española contra o Cancro. Estos fondos nos permiten ofrecer unos servicios profesionales a cualquier persona, sea socio de nuestra asociación o no, que los necesite. Profesionales como psicólogos, trabajadores sociales, logopedas, están a disposición de cualquier persona que nos pueda llamar y nos pueda decir que nos necesita. E igualmente nos permite dinamizar y dar soporte a uno de los valores más importantes de nuestra asociación, que son los voluntarios. Voluntarios en los hospitales, voluntarios en domicilio y voluntarios como Marisa y todo su equipo. Xa comentaremos a recaudación, xa nos veremos aquí outra vez para decir o que se recaudou e moitísimas gracias por todo, a todo Boiro. Os interesados en participar poden inscribirse xa tanto na web de Championship como na propia páxina do triatlón. Poderán participar tanto de xeito individual como por equipos, facendo así máis asequible a cobertura das 3 distancias nas distintas modalidades. Se vai a desenvolver toda no Concello de Boiro, na zona do Paseo Marítimo. Vai salir desde a playa de Barraña, hai un primeiro sector de natación que ten 800 metros, despois faise unha transición hacia un sector de bici que ten 20 km e por último faise unha transición a un sector de carreira que se corre todo no Paseo Marítimo de Boiro, que son 5 km. Dende o Concello fan un chamamento á participación non só dos deportistas, senón tamén dos espectadores que queiran realizar a súa aportación. Que a través da colaboración ca salud, ca solidaridade, pois entre todos generamos unha atmósfera de convivencia na que todos, tanto os ciudadanos como comerciantes, todos salimos beneficiados. E amosa unha sociedade que quere convivir, que é solidaria e que é sensible. Por lo tanto, ese é o mellor exemplo que pode dar un pueblo de cara a nós mesmos e de cara ao exterior. Ademais de colaborar na organización e logística da proba, o Concello achega 4.000 euros.